Barbanza Arousa volve a apostar este ano por paisaxes sonoras, unha iniciativa que chega este ano xa a súa terceira edición. A Mancomunidade fai unha aposta importante por este tipo de propostas, que en anos anteriores, incluso en plena pandemia, tivo grande éxito de participación. Nela conxúgase natureza e recursos turísticos con música. Como sabedes, este foi un festival que empezou en pandemia, nos anos de pandemia, co cal empezamos pois, con unha serie de restriccións, con uns aforos moi limitados e demais, e ainda así foi unha desas actividades que tivo moito éxito. Por ende, continuamos, a idea é continuar ano tras ano con este festival, agora xa, pois, con, bueno, sin as restriccións obligatorias que eran hai uns anos. É necesario que funcionen o mellor posible, o noso da Pobra neste contorno que estamos rehabilitando, podo anunciar que no, desde o sitio no que estou, cando se realicen os concertos, vai haber unha mellor paisaxe, porque vamos a derruir parte da antiga fábrica de barreras, e, polo tanto, a paisaxe será incluso un pouco mellor, e estas terán que esperar un pouco a súa rehabilitación, pero, bueno, é un lugar emblemático do noso concello, de logo. En total serán 4 concertos, un en cada concello que integra a Mancomunidade. Arrancarán a Pobra o próximo 25 de agosto, coa actuación de Alice Wonder. O día seguinte tocaralle o turno a Ribeira, co concerto de Alba Reche. O día 27 actuarán en Boiro Davide Salvado e Cibrán Seixo, poñendo o peche a esta edición do festival Os Saxos do Averno en Rianxo. Empezamos nos o día 25, que é un xoves, con Alice Wonder. Eu creo que quen tivo a oportunidade de escoitala cando fixo o concerto ás vítimas do coronavirus foi espectacular, poñía os pelos de punta, e eu animo a todo mundo que poida e queira vir a desfrutar desa voz, porque é realmente increíble. Eu creo que este ano ca actuación de Alba Reche pois vai a ser un novo éxito, como xa foron no seu día Guadi Galego, como foi o ano pasado Bayuca. Añadir e invitar a todos os da comarca e a toda Galicia que se acerquen a este festival. Nos levábamos 2 anos pois, con xente da zona, como foi Triángulo, e o ano pasado Heredeiros da Cruz. Este ano pois, temos a Davide Salvado e a Cibrán Seixo. O de Rianxo será en sesión Bermú a 1, e son los Saxos del Averno. O ano pasado fixémolo no Porto de Taragoña, estuveron as Tanxugueiras. Despois saben biche desa onde chegaron, eu xo dixera na rolda de prensa, que probablemente foran a Eurovisión. As entradas xa están á venda, podéndose retirar a través da plataforma WeGo. O abono para os 4 días será a un prezo de 20 euros, mentres que as entradas individuais serán a 7.